O Parque Central de Galicia, que a Deputación proxecta en Nugallás, en Antas de Ulla, disporá dun estacionamento con prazas para todo tipo de vehículos, mesmo os adaptados para persoas con mobilidade reducida. A institución provincial investirá 326.752 euros no ancheamento da estrada de acceso á zona, que en algún tramo pasará a ter dobre carril. Cunha extensión de 45.000 metros cuadrados, este espazo natural terá unha praza cun monólito símbolo do Centro Xeográfico de Galicia. Un edificio para actividades formativas, culturais e medioambientais e un templete. Tamén contará cun parque infantil, entre outras dotacións. A Deputación procura converter o Parque Central Centro Xeográfico de Galicia nun atractivo turístico que sirva de revulsivo económico e de creación de emprego na comarca da Ulloa e no resto da provincia.